É un ámbito a destacar e que está tendo cada vez máis presencia nas estrategias empresariais e comerciais é o que ten que ver co comercio electrónico. A día de hoxe, un 41,6% das empresas de 10 e máis empregados compraron a través de internet e un 25% venderon a través da rede. No caso das microempresas, que tamén, bueno, están sumándose a esta estrategia, aínda que van un pouco máis despacio, pero están tamén incorporándose ao comercio electrónico, neste caso, as porcentaxes de compra e venda a través de internet sitúase no 25,2% e no 11,9% respectivamente. As vendas a través de comercio electrónico medraron, polo tanto, un 47,9% entre as empresas de 10 e máis empregados e un 43,4% nas microempresas.